Bueno, pois moi boas tardes a todos e a todas. Graciñas por estar aquí neste reinicio de sesión que tivo as súas etapas matinais e que empezamos agora con esta quenda de tarde, con tamén varias intervencións que seguro que suscitarán interese como as desta mesma mañá. Eu teño que empezar dando a benvida a Emili Prado, que está aquí nesta mesa para intervir a continuación, e tamén agradecendo ao Consello da Cultura Galega e os organizadores desta xornada que me tivesen convidado para presentar en este acto a Emili Prado, e tamén agradecer e dar, loxicamente, os saúdos afectuosos a todos os que están aquí presentes, o resto de ponentes desta mañá, outros colegas, alumnos e público en xeral, e graciñas de novo por estar aquí neste horario e nesta tarde calurosa, soleada, fermosa, pero ao mesmo tempo intentemos que estes minutos tamén de encontro a sala pechada sexan productivos. Eu non quero roubar prácticamente ningún tempo á intervención de Emili Prado, que loxicamente vai ser el o protagonista desta mesa, pero cumprindo un pouquiño as expectativas da organización e simplemente por focalizar un pouquiño este tema que imos abordar a continuación, pois no ámbito galego, decir que, bueno, pois que o xiro das industrias culturais cara ao entorno conversacional na rede vén sendo máis que evidente e que xa non se perciben nin conciben, verdade, en moitos casos, proxectos culturais sin unha extensión digital e en rede, tanto nas xeralistas como tamén nas de temática máis especializada. O público galego, igual que o público global, se conforma con consumir, senón que quere participar de novas experiencias de consumo arredor da cultura e tamén da comunicación. Seguindo esa lei do efecto pola que ante un público que ocupa unha gran parte do seu tempo diario en escribir ou en consultar o que se publica nas redes, as industrias culturais veñen integrando cada vez máis a estas redes nos seus plans de mercadotecnia dentro dun universo 2.0, dunha estratexia social media e buscando ademais determinados niveis de reputación en línea. Hoxe estamos perseguindo mentras xa nos preparamos para esa nova bautizada xeración Z, e os datos siguen falando. Adicamos metade do noso tempo, un 68%, ao ordenador, o teléfono, a tablet, cunha penetración das redes do 80%, cuns internautas que adicamos case 2 horas, 1,8 de media, a redes e novos este tempo aumenta ata as dúas ás 1,5, pero no target de 24 a 45 mantense nun coma sete, nun coma sete, os datos de Connected Life España de TNS. E para centrar o tema en Galicia, como decíamos, coa cautela da que esta mesma mañá falou o profesor de Aguilera e sendo consciente de outros moitos proxectos que merecerían a pena ser mencionados, por exemplo, Dragalbos, o blog de Gales, o mesmo capítulo cero de Manuel Gago, museos, etcétera, etcétera. Permitínme, atrevinme, así un pouco a osadía do momento, a facer unha lixeirísima aproximación para ver como utilizan as redes quen fai cultura na rede no ámbito galego, desde a perspectiva da simple visibilidade e tamén das estratexias comunicativas. En definitiva, sobre o que poden aportar as redes aos produtos ou iniciativas da cultura galega nun momento de converxencia e, como falaba tamén o profesor Campos esta mesma mañá, de coexistencia. E para esta lixeirísima revisión a xeito de posicionamento, casi me atrevería que a dicir como unha mirada drónica, empreguei simplemente como 8 exemplos seleccionados das industrias culturais do seguinte xeito. En canto á televisión, realicei unha simplísima exploración pola TVG e V Televisión, por ser as principais canles de Galicia pública e privada, perdón, ou o programa Zig Zag, por tratar especificamente a temática cultural e vir de gañar un premio Mestre Mateo por quinto ano consecutivo. En radio detívenme un tempiño en observar a presencia das dúas emisoras xeralistas máis consumidas, Radio Galicia Ser e Radio Galega, primeiras e cuartas no ranking de emisoras según o último EGM publicado 14 de abril deste mesmo ano. No medio quedaban dúas radiofórmulas musicais como Cadena 40 Principais e Cadena 100. En canto aos xornais e revistas, nas versións online de dous xornais galego con maior difusión en papel según os últimos datos certificados da OJD, La Voz de Galicia e Faro de Vigo, e tamén dous digitais como Galicia Confidencial e Praza Pública. En canto á industria cinematográfica, seleccionei El desconocido, de Vaca Films, produto do ano, con 12 premios Mestre Mateo esta pasada fin de semana e película galega máis vista en 2015, ou festival como Cine Europa e máis a plataforma de difusión Canle TV de Agadic para visionado en streaming de audiovisual galego. Por certo, aquí o traballo foime moi doado porque non teñen visibilidade en rede, non?, social máis alá do que sería a súa propia web. Na industria da música, Galician Tunes como plataforma da música feita en Galicia. En editoriais, Amor é unha palabra como outra calquera, de Francisco Castro, figura como libro máis vendido en marzo según o Caderno da Crítica e, polo tanto, tamén esta miradiña cara á editorial base encargada de edición promoción desta obra, Galaxia. O Caderno da Crítica, premio ao mellor blog literario da Asociación de Escritores en Lingua Galega 12, 13, 14, estes últimos tempos, e no ámbito escénico, definitivamente seleccionei O principio de Arquímedes, de Teatro do Atlántico, espectáculo integrado na Rede Galega de Teatros e Auditorios e gañadora de 5 premios tamén María Casares en 2016, máis a web da Asociación de Actores e Actrices de Galicia. En principio, como esta simplísima exploración, detectar unha tendencia e, como reza o título desta xornada, oportunidades e amenazas. Diferencia entre o que sería esa presencia, utilización, estratexia, visibilización entre medios de comunicación audiovisual e o resto da industria cultural, entendendo como aí nese segundo bloque industria editorial, música e escénica, e oportunidades e ameazas, loxicamente retos, porque moito queda tamén neste caso por facer, moi propicio, como digo, para este tema de debate que arrancará inmediatísimamente e para despexar esas incógnitas de que aportan as redes ás industrias culturais e que pode aportar a cultura en xeneral, a cultura galega en particular, nas propias redes digitais. Para falar de todas estas cuestións, como decía, sin roubarlle xa máis tempo, pois está Emili Prado, aquí con nós. Para min teño que decir que é unha honra poder presentalo hoxe, porque cando eu aínda estaba no sector daquela facendo televisión, nun curso de doutoramento aprendín que ia ter que enfrentarme non en moito tempo a outro xeito de facer e de ver a televisión. Falábanos aquel profesor dunha cuestión que se chamaba TDT, xa digo, aló por eses anos 94, 95, cando aínda faltaba bastante tempo para que se producise o apagón analóxico. Para min, o profesor Emili Prado era daquela un visionario e galego. Catedrático de Comunicación Audiovisual e Publicidade da Universidade Autónoma de Barcelona. O currículum de Emilio Prado é extensísimo e, polo tanto, o reduciremos o máis que poidas, co seu permiso, coa súa venia, como diríamos, a decir que entre a súa acreditadísima experiencia investigadora, tamén profesional, e de docencia, é director do GRIS, do Grupo de Investigación en Imaxe, dos seus observatorios permanentes da televisión en Europa e nos Estados Unidos, Euromonitor e USA Monitor, da radio, Radio Monitor e do vídeo en Internet, OBS OTT. Presidente tamén do Premio Mobius de Barcelona Multimedia, avaliador de diferentes organismos nacionais, estatais e europeos de investigación científica e técnica, así como membro de diferentes comités editoriais de revistas científicas. Ademais, asesora compañías especialmente no campo da programación, a enxeñería de contidos e a institucións e autoridades reguladoras nacionais e internacionais nas políticas da comunicación, no despliegue digital e da sociedade da información. Foi, ademais, decano fundador da Facultade de Ciencias da Comunicación da USC e, como decía, todo un privilexio poder presentalo esta tarde e compartir agora as cuestións que nos vai a comentar. Gracias, Emilio. Gracias. Ben, eu tócame falar nesta hora. delicada para os seus estómagos, así que apelo á súa complicidade. Se vexo que se dormen, vou a ir a tocar o piano, así que ameazo con tocar o piano que non sei. Ben, no, agradecer ao Consello da Cultura Galega que me invitaran a participar nesta xornada, por suposto, os coordenadores das xornadas especialmente, e é para min un placer estar aquí falando destes temas, escoitando os colegas que me precederon e os que me van a seguir, porque creo que, en fin, a oportunidade de discutir sobre as oportunidades e as ameazas que desafían o sector, pois é perfectamente central na situación na que nos atopamos agora de evolución rápida, xa se ten dito ao longo desta xornada. O primeiro que quero decir é que eu non vou a descubrirlles nada novo, nada que non saiban todos vostedes, agardo simplemente dicírllelo dun xeito diferente. E outra cousa que quero advertir é que o título Industrias Culturais e Redes Digitais encerra dúas acepcións na súa segunda parte. E eu vou a tratar de falar das dúas. As redes digitais, en realidade, é unha denominación que remite ás redes de comunicación, non ás redes sociales de Internet, que son unha práctica de comunicación en rede que se soportan na rede de redes que é Internet. Vou a tratar de falar das dúas cousas porque acho que a transformación en curso débese, en primeiro lugar, á explosión das redes antes que a unha das súas prácticas concretas que son as redes sociais de Internet, que ademais teñen unha doble dimensión. A dimensión do uso en relación coas industrias culturais tradicionais e a eventual potencialidade para ser elas mesmas industrias culturais. E, por tanto, digamos, vou a tratar de facer esa doble distinción. A primeira de todas é dicir que as industrias culturais na era analóxica, digamos, por falar solo das principales, que serían o libro, a prensa, a industria fonográfica, caracterizábanse basicamente nesta era pre-redes por ser un sistema de organización de conteúdos que van a ser distribuídos hasta os mercados de consumo, seguindo unha lóxica moi similar á das industrias de mercaderías materiais. Por tanto, producimos un libro, producimos un diario, producimos un disco, utilizamos sistemas de distribución de mercancías igual que se estuéramos producindo componentes para a fabricación de motores e por un sistema de distribución de mercancías vamos a ter os seus mercados. En este caso, con mercados específicos, o libro coas súas librerías, a prensa cos seus quioscos e o disco coas súas tendas de discos. Para chegar a uns usuarios que vanse a fornecer destos contidos nestos lugares de contacto e para disfrutar de eles directamente co seu propio soporte. O disco xa introduce un elemento de mediación que sería un soporte específico para a súa reproducción, mentras que no caso do libro e da prensa o propio soporte é dispositivo tamén de lectura. Iso, evidentemente, xera unhas relacións de constitución de cal é o modelo de negocio que son moi parellas para cada un de estos dispositivos. Primeiro de todo, temos un produto material que circula por unhas redes de distribución hasta uns puntos de consumo, aos cales se lle pon un precio material, é dicir, vale tanto a peza, e no caso da prensa se lle engade outro sistema de Valoración dos contidos, por tanto, un establecemento dun modelo de negocio que compaxina a venta directa do produto con formas indirectas na que o que vendemos é un valor simbólico que é a audiencia a cambio da publicidade. É importante entender, digamos, que basicamente estas tres ramas das industrias culturais son deudoras polo sistema de distribución de un modelo de negocio que é posible facer con unha economía de retorno da inversión a cambio do disfrute de uns produtos materiais. Coa radio e coa televisión rompemos a materialidade do produto. É dicir, nestas outras industrias culturais, un dos elementos distintivos que vai a marcar o sistema de comercialización e vai a marcar o sistema de retorno da inversión, na inmaterialidade da radio e da televisión fai que cambie. Primeiro, o sistema de distribución. Unha rede de distribución herciana de produtos non materiales que dominan polo seu aspecto de valor simbólico, non de contraprestación a cambio dun produto material. E se elimina, por a súa propia natureza, o estadio de tenda específica donde se distribuye o produto. A súa emisión vai directamente dirixida aos puntos de recepción, mediadas por un aparato receptor, que é único e exclusivo nesta época para ese consumo, se confunde incluso na súa nomenclatura. A xente fala do radio cando se refiere ao aparato receptor de radio e fala da televisión cando se refiere ao aparato receptor da televisión. Evidentemente, aquí non hai xa posibilidade de ter a mesma cadea de valor que había nas que se fundamentaban en soportes físicos. E se introduce como forma de retorno da inversión a publicidade nos países en que o modelo de implantación da radio e da televisión aparece seguindo un modelo comercial desde os seus inicios e ou da subvención pública porque se trata de servicios públicos en algunhas latitudes. E neste primeiro momento fundacional do que serían estas dúas polas das industrias culturais, xa se determina un modelo de negocio, unha cadea de valor, un xeito de retorno da inversión que vai a caracterizar a radio e a televisión hasta os nosos días. É a primeira vez que se pode introducir, digamos, o concepto de rede específica de distribución, coa radio e coa televisión, mentras que co libro, coa prensa e co disco non estábamos falando de unha rede de distribución específica porque era perfectamente compatible co resto de redes de distribución de mercadorías. Evidentemente, neste modelo, tiñamos primeiro cada unha destas polas industriales das industrias culturais, tiñan a súa vida autónoma, independentemente incluso de que compartiran sistemas de transmisión, etcétera, pois cada unha vivía, digamos, un modelo completamente illado e tiña un sistema de valorización do produto que se medía a partir da estimación, no caso dos medios audiovisuales, temos un sistema de cálculo da audiencia que é puramente unha aproximación estadística e decimos, este programa, esta cadea ou este produto en concreto tivo tanta audiencia. E, por tanto, se facemos publicidade, vamos a poder valorar a canto costa un minuto de publicidade porque estamos comercializando a audiencia. E si temos unha organización como servicio público, estamos cumprindo con canto invertimos desde a administración pública en ter este servicio funcionando e como conseguimos rentabilizalo, pois, producindo audiencia. O sea, os dous xeitos de De valorización e de xustificación da inversión. No caso da prensa, ou no caso do libro, ou no caso do disco, aí estábamos con, digamos, diferentes xeitos de retorno. Ou directo polo custo da peza, ou, no caso da prensa, unha situación híbrida. O que pasa é que, no caso da prensa, era máis doado contar canto vendemos. Outra cousa é despois que nos creeran, e para eso se crearon as oficinas de xustificación da difusión. E despois tamén todos soupemos que un exemplar non é equivalente á audiencia. A audiencia é cantos finalmente poden acabar lendo ese exemplar. Bueno, deste sistema mezclaba, por tanto, a medida concreta de canto vendemos, unha cousa era o que distribuíamos, outra cousa o que vendíamos e outra cousa que a audiencia conseguíamos. Nos movíamos, por tanto, digamos, con un sistema de valoración que dependía moito das condicións materiais do produto e das redes polos que se distribuía. Evidentemente, coa aparición das redes digitais, ese universo das industrias culturais perfectamente parametrizadas, con un sistema moi controlado de distribución, medibles con as ferramentas máis ou menos precisas dependendo das súas características materiais, etcétera, pasamos a unha situación na que a rede de distribución deixa de ser propietaria, deixa de ser exclusiva para un dos produtos. Polo medio, todos os produtos culturais pasan a ser dixitalizados e, por tanto, tratables como datos de calquera outra natureza, e aparece este repertorio de redes que, con estas denominacións que ven vostedes aquí, estas serían as redes digitais, están, digamos, catalogadas en función do ámbito de alcance, non deixan de ser redes de ordenadores interconectadas, aínda con redes dedicadas. E o paso seguinte, que sería, por un lado, a chamada NXN ou red de nova xeneración, ese tipo de rede que non se chegou a implantar como rede propietaria, quedou sustituída na práctica por un avance inesperado, que é a posibilidade de que Internet se convirta na red de redes e, por tanto, dando un paso, un salto xigantesco no sistema de distribución, Internet avanza antes de chegar a esa visión na que as redes de nova xeneración serían, digamos, as que unirían todos estos planos, desde as redes micro, incluídas as redes de área corporal, que, como saben ustedes, se están desenvolvendo nestos momentos, é dicir, a posibilidade de que o noso propio corpo seña conductor de diferentes señais para establecer as redes, as Body Area Network, no? Que se interconectan de un xeito absolutamente general. Bueno, este cambio, que é, por un lado, a dixitalización, que convirte toda esa fileira de industrias culturais de orixen analóxico en datos transmisibles a través de estas redes, e a concatenación de todas elas deu para o que aló polos anos 90 eu bauticei con este nome de Gran Almacén Universal Virtual. Cal era, digamos, a situación que permitía facer esta hipótesis? Se se acordan, a inicios dos 90 había unha promesa fantástica do advenimento de unhas redes que se soportaban sobre o sistema telefónico, que se chamaron Red Digital de Servicios Integrados. ISDB en siglas en inglés, ¿no? E eso que para aqueles momentos realmente era unha auténtica revolución respecto ao que estábamos a vivir aínda no campo das industrias culturais, deu para pensar. Que si esas promesas que iban acompañando a esa tecnoloxía se implementaban de xeito xeralizado, había que ir pensando no cambio de unha comunicación de fluxo deudora de sistemas de distribución físicos ou eléctricos a un sistema conectado no que todos os contidos de comunicación pura iban a quedar subsumidos a esto que chamei a sazón, e creo que hoxe é moi doado de visualizar, gran almacén universal virtual, donde está absolutamente depositado todo o contido xerado por todas as industrias culturais e todos os produtos culturais que se foron derivando dos novos actores que, pola existencia de estas novas redes de distribución, permitían que, como decía Miquel esta mañá, todos os axentes culturais e todos os individuos se convirtan en potenciales productores de contidos e, por tanto, eventualmente en medios que poidan distribuir os seus contidos á sociedade. Evidentemente, eu decía, cando caracterizaba en fin, con esta metáfora, este novo estadio, este é un gran almacén que non está ubicado nunhas coordenadas xeográficas, está distribuído no magma das redes, é de acceso directo para o productor que coloca neste almacén os seus contidos e é de acceso directo ao usuario que navega pola rede, e esta era unha diferencia conceptual moi importante. Por primeira vez, en vez de ser as mercancías as que discurren polos canles de distribución hasta chegar ao usuario consumidor final, é o usuario o que metafóricamente se desplaza pola rede hasta chegar a este gran almacén universal virtual a aprovisionarse daquelo que lle é de interés. Lido así, podríamos confundir isto co anuncio ou coa esquela da morte das industrias culturais. Nada máis lonxe da realidade. E, desde logo, non estaba no meu imaginario pensar que eso iba a matar as industrias culturais tal como os tiñamos conocidas na era analóxica. Primeiro, por unha lección da historia. Ningún medio de comunicación matou de forma definitiva aos medios que o precedían, senón que, digamos, se reubicaban nas súas funcións, nas súas modalidades, etcétera, etcétera. Por tanto, a historia non dá pa anunciar nin a morte da prensa, nin a morte da radio, nin a morte da televisión, sobre todo se entendemos que isto non é unha cousa, digamos, de obsesión polo obxecto, senón que estamos falando de xéneros, de contidos, de funcións, e, evidentemente, pois, os xéneros da radio tiveron que cambiar cando veu a televisión, igual que os xéneros da prensa cambiaron cando veu a radio, e así sucesivamente. Pero as funcións e os contidos e as linguaxes específicas siguen mantendo a súa vitalidade. Ben, neste gran almacén universal virtual, como digo, está accesible e hoxe, digamos, Internet permitiu avanzar moito máis as expectativas do creado con esa idea primixenia da red digital de servicios integrados, están subsumidas todas as industrias culturais. Todas. E, particularmente, todos os medios de comunicación. Os exemplos que hoxe se levan oído nesta sala pois, son suficientemente expresivos de elo. Neste gran almacén está todo, pero está tanto que o difícil é a visualización, alcanzar, digamos, visibilidade neste gran almacén. E, por tanto, a idea inicial de que podría desaparecer a mediación volve a ser mentira. E os procesos de mediación son absolutamente indispensables para organizar o consumo cando a oferta é digamos así, entre comiñas, infinita. ¿Vale? Entonces, hai que, digamos, evaluar os cambios que representa este cambio metafórico, pero sendo realistas respecto ao que está pasando. Unha das primeiras cousas que se anunciou foi a morte da televisión. E quero coller como exemplo porque é un bon exemplo para entender cal é o proceso actual. Coa confluencia da revolución digital e da revolución de Internet. Este universo televisivo converxente que lles vou a tratar de dibuixar aquí, creo que é unha boa achega a cal é, digamos, desde o punto de vista conceptual, o estado da cuestión. A televisión digital sigue viviña e con unha saúde de ferro, distribúyese a través dos sistemas todos, terrestre, por cable, satélite, igual que no pasado, sigue conseguindo unhas tasas de audiencia extraordinarias e un volumen de negocio nada despreciable. Por tanto, digamos, aínda que só fora esto, non estaríamos autorizados a pronosticar a morte da televisión. Pero, como decía antes, a televisión hoxe xa non é solo a televisión que se distribúe a través das súas redes propietarias. Temos que ir ao concepto de vídeo over Internet Protocol, que é, digamos, un concepto paraguas no que vamos a coller un segundo nivel que sería o vídeo over Internet Protocol over the top, máis conocido xa que as siglas solo OTT, que é, digamos, un conxunto de contidos dispoñibles na rede aberta que é Internet, á cal se lle poden poñer condicións de acceso, quer dicir que o que seña global Internet non impide que eu, a través de Internet, poida establecer filtros de entrada, seña por ámbito xeográfico de distribución, sexa para defender dereitos de autor, sexa por o que seña, pero que conceptualmente nosotros podemos poñer nesa rede accesible globalmente, ca única condición, obviamente, de ter tecnoloxía de contacto, os contidos e que estos esteñan en acceso aberto e global para todo o mundo. Vimos, por tanto, dun ámbito de sistemas de distribución localizados, controlados sobre un territorio con sistemas propietarios de distribución e damos un salto mortal a esta outra escenario que é o que fai posible, digamos, a materialización dese concepto metafórico do gran almacén universal virtual. Neste tipo de contidos, os contidos over the top, temos que ter en conta que esta é unha rede de redes que é Internet que non permite establecer sistemas de control da calidade, de control da calidade da distribución. O acceso over the top é dependente da tecnoloxía de contacto, do honesta que sexa a cuota que nos dá realmente, independente da que teñamos contratado o noso suministrador de acceso a Internet, de os pescozos de botella que se atopan señales na distribución natural en Internet, etcétera. Por tanto, aínda que isto ten mellorado moitísimo e sigue mellorando polas ratios de compresión da señal, etcétera, de eficiencia de transmisión over the top é cada vez máis sofisticada, pero bueno, se producen deficiencias. Todos vostedes teñen esta experiencia de contactarse pois non sei, agora mesmo esto se está transmitindo en streaming, pois algúns estarán vendo totalmente fluida esta señal e outros terán problemas. Esto caracteriza aínda hoxe, e, por suposto, según a calidade das infraestructuras por rexións xeográficas, ao sistema de acceso over the top. Polo contrario, outro tipo de señales de vídeo over the Internet Protocol, que serían as feitas para transmitir a través de redes cerradas de banda ancha, propietarias, que serían as que utilizaron as compañías de telecomunicacións para crear as súas plataformas de distribución de señales videográficas equiparables ás que se transmiten a través do cable ou do satélite con ofertas multicanal. E aquí sí, primeiro, son territorializables, segundo, siguen a mesma lóxica que é o sistema establecido no sistema tradicional de distribución. Acceso condicionado, solo os que pagan e, ademais, sí que teño capacidade para controlar a calidade do servicio, porque son redes dedicadas e, por tanto, estaríamos nun ámbito completamente diferente ás señais que se transmiten a través en fin, da rede aberta de Internet. Ben, xa ven que aquí, digamos, temos un universo de oferta infinita, moitos pronósticos se fixeron de que con esta cantidad de medios e de posibilidades de distribución, diversificación, a calidade se iba a multiplicar exponencialmente, etcétera. Temos malas noticias, digamos, se nos fixamos nos datos, teño enseñado máis veces esta información. En todos os estudios de programación que facemos sobre a oferta da televisión tradicional dentro das súas plataformas de distribución ordinaria, temos, digamos, certificado ano tras ano este proceso de homoxeneización da oferta en vez de diversificación de contidos. O 77% en Europa e máis do 80% en Estados Unidos da oferta dos canles generalistas acumúlase en tres macroxéneros, por tanto, máis do mismo, eso sí, en cantidades industriais, e unha escasísima diversidade xenérica que se traduce logo en diversidade de enfoques, temática, etcétera, etcétera. As canles que teñen, digamos, acollidas nas súas plataformas digitais a IPTV das grandes telecos, tampouco aportou ningunha diversidade. Son simplemente outro xeito de facer o mismo negocio que facían os cable operadores ou os distribuidores de satélite. Vayas polos lugares do mundo que vayas, vas a topar, entre outros, estas ofertas empaquetadas de produtos, a maioría dos cales xa pasaron, por certo, nesas gráficas anteriores, é dicir, na súa primeira explotación en canles abertos generalistas nos respectivos mercados de orixe e, por tanto, de diversidade pouca. Quedábanos, por tanto, a idea de que, home, pois entonces no over the top aí vamos a botar o resto e vamos a atopar unha grande diversidade de contidos. Ben, é verdad, hai unha gran multiplicidade de oferta de contidos accesibles over the top. Primeiro, a primeira columna con servicios videográficos, que inclúe as canles de televisión en IP, xa non utilizan sistema de distribución propietario herciano. Os sitios das canles de televisión estándar, que xa todos ou fan streaming completo ou solo das cousas que teñen dereitos, ademais ofrecen outros contidos en stock, etcétera, etcétera. Os repositorios de televisión. Vou falar dos tres seguidos porque non teño moito tempo pa a tipificación. Repositorios de televisión, repositorios de cine, repositorios de contidos xerados polos usuarios. Parecería que estas tres categorías, representaban elementos moi distintivos. E era certo, é dicir, inicialmente, cando se crean os repositorios de televisión, o que fan é agrupar contidos que xa foron difundidos polas canles da industria cultural matriz televisión, agrupados nun sitio que dá acceso para dar unha segunda oportunidade de fiestra de comercialización. Que pasaba? Te estabas aprovisionando dos contidos xerados pola industria cultural, pero non tiña un retorno esa atención. Había moita xente que non vía esos contidos na canle orixinaria e os estudos de audiencia non contabilizaban esta audiencia e, por tanto, esa audiencia non era cobrada. Por tanto, o repositorio nace non por unha vontade de establecer a memoria visual e capacidade de acceso a democratizadora á cultura, senón para atopar os produtos audiovisuais, dado que a xente consume, queiran ou non, os xeradores desos contidos na rede, pois vamos a establecer un sistema en que se poida obter un retorno. Hulu, que sería, digamos, un dos pioneiros deste caso, é un bon exemplo. Repositorios de cine era o mismo, pero para o cine, eran os videoclubs na rede pero para obter eso, en vez de que a xente vexa pirata as películas, pois se obteña a través de un lugar no que haya un xeito de retorno, sexa pago por visión, sexa a través da publicidade. E a gran revolución tiña que ser os repositorios de contidos xerados polos usuarios. Democracia, gran revolución en a posibilidade de que todos nos podemos convertir en productores, somos emisores, somos capaces de influir, etcétera, etcétera. E todo eso é verdad. Nunca, dixo tamén Miquel, nunca antes na historia tivemos tanta capacidade os individuos de trascender coas nosas mensaxes. Outra cousa é que despois a praxis, todo esto, e por eso me parece moi importante, esto sí que é industria cultural, a lóxica da industria cultural remite sempre ao mismo punto. E é as praxis desenvoltas nos repositorios de contidos xerados polos usuarios, que non deixan de ser unha rede social específica, acaban convertíndose en repositorios de contidos, nos que se establecen diferentes niveles. Primeiro, os medios de comunicación tradicionais renegaban de YouTube. Non querían que lles utilizaran as súas imaxes, pero non podían evitar que os usuarios gravasen e subisen os seus mensaxes a YouTube. Por tanto, o que era unha ameaza, que era pois que se nos ven alí, non nos ven na canle e, por tanto, non me pagan, acábase convertindo nunha fortaleza se o utilizas. E todas as canles de televisión do mundo acaban dándose conta que teñen que crear os seus canles propios en internet. Son eles, perdón, en internet, en YouTube. E, por tanto, para decirlo así, parasitan o repositorio de contidos xerados polos usuarios. A cambio de eso, obteñen a oportunidade de ter un retorno económico por esa atención que capturan nesa plataforma. Pero, ao mesmo tempo, a propia plataforma se desvirtúa. Hoxe, YouTube sigue sendo un repositorio de contidos polos usuarios, xerados polos usuarios. Pero a atención privilexiada, as horas de consumo, se gastan en unha proporción que non ten parangón entre os produtos xerados polas industrias, os novos semiprofesionales que aparecen como generadores de contidos que acaban atopando un modus vivendi e que, por tanto, de ser usuarios que xeran contidos, se convirten en novos actores industriales, porque teñen posibilidade de comercializar e vivir dos contidos que xeneran, pero nese tránsito, aquella idea, digamos, de que a revolución da produción cultural se iba a producir porque todos os cidadáns en igualdade de condicións que as grandes compañías íbamos a ter posibilidade de distribuir os nosos contidos, pois evidentemente se queda dentro de unha lóxica que acaba degluindo. este novo escenario. En consecuencia, digamos, a idea de que a industria iba a ser desplazada do centro do protagonismo da produción cultural queda desmentida pola praxis, xa temos unha perspectiva histórica, e, certo, nunca como agora a capacidade dos actores sociais, dos cidadáns, dos comuns, estuvo en condición de obter resultados no proceso de difusión das súas ideas, pero ao mesmo tempo a lóxica industrial acábase impulsando. E isto é unha amenaza para, digamos, os soños de democratización total dos procesos comunicativos, pero son unha oportunidade para a industria. E son unha oportunidade para as industrias pequenas. E son unha oportunidade para as industrias culturais das linguas minorizadas ou pequenas ou de países pequenos, etc. Por tanto, digamos, hai que aproveitar esa lóxica, hai ese sistema de distribución, o que decía tamén Miquel, trasladamos, por tanto, o valor do paradigma de ter canles de distribución, que era donde había que poñer o énfasis nas políticas de comunicación da era anterior, e pasamos agora a establecer políticas activas de produción que teñan que ver ca capacidade de os actores sociales, non só os individuos, tamén os individuos, pero os actores sociales moi en primeira instancia, para xerar contidos con matriz cultural reproducible. E se non, pois evidentemente, aí non nos vamos a atopar. Bueno, aquí vou a saltarme todo este cuadro, pero que lles quede claro, digamos, que hai múltiples formas de presencia nas redes con contidos digitales, audiovisuais, na súa maioría. Hoxe mesmo María Jesús enseñaba unhas cantas páxinas de diarios, en todas estaba en primeiro plano a oferta audiovisual. Por tanto, digamos, hai un proceso de audiovisualización xeral que non quere decir nada porque todos os textos tamén, incluídos dos libros, están nese gran almacén ao que fago referencia. Para reducir rapidamente, claro, a gran revolución real está nos xeitos de consumo. E eses xeitos de consumo foron evolucionando de un sistema como o da televisión tradicional, caracterizado por unha focalización no consumo desde a plataforma nun terminal específico e xerando unha experiencia de consumo que se deu por chamar lean back ou recostada, ou como se lle poida dicir en galego, que non me acordo. O over the top, en cambio, foi deudor nos seus inicios de acceso a través do desktop, do ordenador personal fixo, dando lugar a unha experiencia de consumo diferenciada, focalizada, por tanto, con unhas exixencias na súa durabilidade, etcétera. Cambiando, por tanto, non vou a insistir moito na caracterización, cambiando de raíz a experiencia de consumo dos produtos audiovisuais a través do ordenador, accedendo á rede aberta de Internet. Cando aparecen as plataformas digitais das grandes telecos, coas súas ofertas de IPTV, fano directamente para que o seu consumo non sexa asimilable á de over the top, para marcar as diferencias de calidade, para ter a mesma experiencia de consumo que aqueles cos que iban a competir, que eran as plataformas de satélite de cable. E, por tanto, desde os seus inicios, as plataformas de IPTV se reciben directamente no terminal de televisor. Evidentemente, aparece inmediatamente unha demanda de o público para poder acceder tamén nesas pantallas maiores, para ter unha experiencia de lean back no seu consumo, aos contidos que xa estaban dispoñibles over the top. Aparece tamén a posibilidade que a evolución dos móviles para consumir directamente o que hai na rede de internet over the top accesible para todo o mundo a través deste dispositivo, Con unha fórmula de consumo que chamamos on the go, que se caracteriza, pois eso, pois, uns períodos de consumo ínfimos. Si vedes as estadísticas, digamos, de canto tempo de consumo medio temos de vídeo no teléfono móvil, pois isto quedaría completamente certificado. Solo os enfermos de fútbol podemos chegar a ver un partido do noso equipo con un móvil, pero, en fin, igual que outras desesperacións que ten o ser humano. E finalmente, bueno, a aparición das tabletas dá lugar, pois, a un dispositivo de tamaño intermedio que permite tamén un xeito de consumo diferente, ou acurrucado, que é completamente moi similar ao da lectura de libro. Por tanto, digamos, introduce elementos que nos permiten logo, como toda a complexidade de acceso aos produtos culturais se están manifestando en estamos tendo, perdón, de que terminal estamos tendo acceso ao consumo destos produtos das industrias culturais. Finalmente aparece, digamos, o televisor conectado, que evidentemente dá acceso a todas as formas de contidos, sexan over the top, sexan de redes dedicadas de IPTV, sexan a través dos canles tradicionales de distribución digital de televisión terrestre, cables, etc. E o xeito de consumo, que neste caso se engade, é dicir, os dispositivos confluen e non só recuperamos o lean back como xeito central de consumo dos contidos accesibles nese gran almacén, senón que, además, facémolo utilizando varias pantallas. Podemos decir, facendo multi... De feito, está a ser, digamos, un dato importante. Un reciente informe de o OPA, que é un observatorio da produción audiovisual da Universidade Pompeu Fabra, creado polo doctor Xifreu, daban estos datos. En España, o 53% do tempo que os que teñen dispositivos móviles ven a televisión fano con algún dispositivo móvil na man. No Reino Unido xa é un 66% e nos Estados Unidos un 69%. Bueno, estos datos hai que contextualizalos. E o máis importante desto é saber que a inmensa maioría da actividade que facemos en paralelo con esto non vai contra a televisión, vai a favor da televisión. E que fai a xente mentras ten este dispositivo? Pois que en algúns dos datos que introduxo antes quedaban sobre a mesa. Interactuamos cos contidos da televisión. Manifestámonos respecto aos contidos que estamos consumindo. E que facemos? Facémolo a través de as redes sociales de Internet. Cando se fai a hipótesis de que as redes de Internet son tamén a outra revolución, a nova revolución despois de YouTube, estamos esquecendo mirar que hai dentro. A maioría de actividade dos usuarios de Internet en período de prime time televisivo é falando de contidos televisivos. A Tuitele, que, digamos, a división de Kantar Media para medir a audiencia social, hoxe non temos tempo de discutir deso, dinos de que fala a xente. E a xente fala de Tu cara me suena, de Gran Hermano VIP, de La Sexta Noche, de Gran Hermano VIP El Debate, de Un príncipe para tres princesas, el programa de Ana Rosa, Sálvame Naranja, Sálvame Naranja y Sálvame Naranja. O sea, la revolución en marcha, eh? Decir, bueno, esto requeriría moito máis discusión porque se falan de moitas outras cousas, pero fixádevos, no top que atopamos? Que se fala do que ofrece a tele e di o que ofrece a tele de aquelo que máis denostamos. Por tanto, revolución. As redes sociales. Acabo con esto. As redes sociales son en sí mesmo tamén un medio. O sea, non se relacionan solo ca comunicación a través da súa interacción cos medios de comunicación. O que pasa é que tamén as grandes esperanzas que temos respecto ao papel revolucionario que xogan as redes sociales elas mesmas, todos os datos que temos da investigación que facemos con novas ferramentas, con novas metodoloxías digitais para acceder ao estudio dos contidos das redes sociais e da súa materialidade, non nos permiten tirar cohetes no sentido de que a lóxica da revolución se apropie tamén das praxis. Mirade, nestas redes sociales acábase reproducindo con gran mimetismo a lóxica dos profesionais. Unha profesionalización que non necesariamente vai a ter que ver con obter cargo, obter un retorno a cambio. Pero esta gráfica que tes aquí representa un período de análisis do que pasou en Twitter ao redor do proceso participativo do 9 de novembre en Cataluña. Este análisis que, digamos, estamos falando de unha cantidad de datos inmensas, 2.394.000 tweets publicados por 304.000 distintos, nun breve período de tempo e solo en torno á discusión sobre o proceso participativo, recollendo esa información con dous hashtags relativos ao 9 de novembro. Vedes un proceso de participación con súas fluctuacións, etcétera Se concentra, obviamente, a máxima participación neste pico no día previo, no día de autos e no posterior, que nos dice como xestiona a xente, digamos, os resultados. Ben, este proceso, este análisis a fondo que acabamos de facer nunha tese doctoral que eu dirixín, da que é autor Óscar Corominas no departamento, deixaba perfectamente nítida que a rede social, Twitter neste caso, non era un actor que xeneraba a mobilización, senón que recollía a mobilización. E que, por tanto, era máis utilizada como un ámbito de propaganda que un ámbito de discusión e diálogo. En torno a esos hashtags, os actores contrarios ao proceso non aparecían. E só aparecían despois do éxito participativo nas mencións que se lles facían, pero, digamos, o discurso era un discurso completamente organizativo. E este creo, acabo, pero creo que este dato é interesante para verlo. Bueno, este sería o volumen. Vede unha cousa importante. Unha cousa son os tweets, outra cousa son os retweets, e ahora vamos a ir a ver un dato que creo que é moi importante. Que fixemos? Para darlle sentido a esto e ver, digamos, en qué medida hai un proceso completamente diferente de apropiación popular desta tecnoloxía, si vedes aquí os tweets e quen nos emite, por categorías de usuarios, as entidades civiles, que son protagonistas centrales do proceso soberanista en Cataluña, son actores na xeneración de tuit nun 34,92%. Os políticos un 20%. Os medios de comunicación un 18%. Os comúns, a xente corrente, e non é despreciable, pero só é un 13%. Por tanto, digamos, poñamos, digamos, a óptica nese elemento. O retweet, como sabedes, é unha cousa que requiere pouco compromiso, que non tes que facer moito máis que retuitar, pero ten un gran valor porque Me adhiero á idea e multiplico e a difundo. Bueno, pois nos porcentaxes volvemos a estar no mismo. É dicir, as porcentaxes poñen que o proceso de retweets dos tweets elaborados polos comunes solo alcanza un 9%. E, en cambio, 26, 15 e 15 por os emisores constituídos. Cero. Sirva simplemente de exemplo para decir. En todos os casos que levamos estudiados de usos das redes sociais en condicións relativas a movimentos sociais, se repite este proceso no que a mediación sigue máis viva que nunca. E efectivamente, pois, home, agora hai un 13% de comunes emitindo, que antes non era posible. E as asociacións e entidades civiles, que isto é o que é realmente novo, atopan aquí un sistema de distribución que antes non tiñan. Pensen que en Cataluña non hai xeito de que se acceda a distribuir unha mensaxe política que comulgue co soberanismo a través dos medios de comunicación audiovisual españois. E, por tanto, se limita o ámbito de influencia dos medios da corporación catalana e estos movimentos sociales utilizan de xeito certeiro estas redes para facelo. Pero non confundamos menos diálogo que proceso de distribución que sigue, digamos, a tradición da mediación. Gracias. Moitas gracias, profesor Prado, e seguimos coa intervención de Ramón Reig a continuación. A que hora rematamos máis ou menos? Tengo para hablar. 45 minutos, non? Más ou menos. Bueno, imos mal, non? Pois, eu procuro resumir. Cando acabemos nós, bueno, fago isto máis breve, o resumen, vale? Seis menos cuarto, seis e media. Que Emilia habló mucho. ¿Eh? Emilia que habló Xa ha pasado un pouco. Bueno, boas tardes a todos. Continuamos entón con esta serie de conferencias do Consello da Cultura. Gracias por convidarnos. E a continuación vai intervir Ramón Reig, que é un catedrático de periodismo da Universidade de Sevilla, é un gran amigo e un gran profesor, un gran científico, e nada mellor que el para falar deste módulo de cultura, comunicación e poder, porque el desde fai moitos anos vén investigando xusto estas difíciles relacións que hai sempre entre os medios de comunicación, a cultura e o poder. Así o acredita o seu currículum. Entón, como vamos un pouco máis de tempo, non me vou estender, pero, sobre todo, quería mencionar algúns dos seus libros máis destacados, que son Los dueños del periodismo, Crisis del sistema e crisis del periodismo, A telaraña mediática, Periodismo de investigación e pseudoperiodismo, Medios de comunicación y poder en España y la comunicación en su contexto, una visión crítica del periodismo. Como vedes, están todos moi relacionados e el sempre traballou nesa liña de observar esa relación crítica co poder e esas interdependencias que hai entre os medios de comunicación e o poder. Entón, cuando queiras. Muchas gracias, Xosé y tengo que agradecerle al Consello da Cultura Galega que me haya invitado aquí a esta mesa, na Xosé López, al profesor Francisco Campos, porque aparte de invitarme a esta ciudad y a esta jornada, me ha puesto, compartir, me ha hecho posible compartir un cartel magnífico, ¿no? Con colegas de los que estoy aprendiendo y todos estos años atrás, Y sigo aprendiendo, y con un presentador también auténticamente de lujo, el profesor Xosé Soengas. Dicho esto, que lo he dicho sinceramente y con el corazón, quiero iniciar esto si es que las máquinas me lo hacen posible, pero bueno. Les voy a plantear a ustedes esta ponencia porque es enorme, es grandísima, solamente hablar de comunicación, cultura y poder, pues es casi una, bueno, es una enciclopedia. Por tanto, tengo que acotar bastante este tema y les voy a dar mi visión sobre el mismo. Miren, yo manejo, aquí se manejan varios conceptos, y eso es el punto de partida. Poder, comunicación, cultura y España. Yo considero que el poder necesita a la comunicación para crear una cultura entre los receptores. Y una cultura en España, pero no es exactamente en España. Ya ha dado el profesor Emili Prados algunos datos interesantes sobre el panorama digital cultural en España. Yo considero que España ya es casi lo de menos y que hay que hablar del mundo. Y así le digo a mis alumnos que procuren pensar que su mundo es el planeta Tierra y que mañana pueden estar trabajando en un punto distante a Galicia y a España. Y que cuando estén viendo, por ejemplo, la televisión, si es que la ven, digo, si no utilizan el mundo digital, ¿no?, exclusivamente, pues que vean programas como, o cadenas como Euronews o bien Bloomberg, ¿sí?, cadenas muy especializadas en el mundo, en el terreno de la economía y en el terreno de lo internacional, que es donde, desde mi punto de vista, se cuece realmente lo que está sucediendo en el planeta Tierra, aparte de navegar por Internet, ¿no? Hoy tenemos auténtico pluralismo, lo tenemos de verdad, pero no lo tenemos en el kiosco, lo tenemos en la red. Por tanto, es necesario definir los conceptos. Si vamos a hablar de cultura, yo quiero dejar claro desde un punto de vista antropológico que la cultura es un sistema de valores, que la cultura es, pues, aquellos valores, principios por los que nos regimos, ¿no? Y entonces acudo a definiciones antiguas, clásicas, del mundo de la antropología para que coinciden básicamente en que la definición de cultura, ¿no? Aquí está la definición de Taylor, aquí está la de Boas, estadounidense, la totalidad de reacciones, actividades mentales, físicas que caracterizan la conducta de los individuos, etcétera, etcétera. Conductas, comportamientos, valores, etcétera. Y es una cultura del mundo occidental, de nuestro mundo, con sus aspectos negativos, positivos, neutros, etcétera. Otro antropólogo estadounidense me indica el método a seguir para entender todo esto. Marvin Harris escribió en su momento nuestra tarea como científicos, yo he añadido en esos corchetes y como ciudadanos y como periodistas, debería ser así, consiste en descubrir el orden en lo que se presenta como desordenado. Yo voy a partir de la base de que el poder, para conservarse como poder, necesita de la comunicación y que la comunicación tiene estrategias informativas que generan cultura, Entonces, ese es mi punto de vista. El poder como tal necesita de la comunicación, de los medios de comunicación en general. Ahora tenemos un momento especial con la interactividad que nos permite lo digital, pero fundamentalmente y en esencia no han cambiado, desde mi punto de vista, excesivamente las cuestiones de fondo todavía, ¿eh? El poder, por tanto, necesita de una dinámica comunicacional. Esa dinámica comunicacional envía sobre nosotros mensajes y esos mensajes crean cultura, crean comportamientos, o bien lo intentan, que no es lo mismo. Es decir, el público, afortunadamente, todavía no es un público pasivo, no estamos en 1984 ni en el mundo feliz, el público reacciona y esa es la dinámica comunicacional. Pero voy a trabajar sobre esa base, sobre una serie de mensajes que crean cultura. Mi objeto, mi método, intenta convertir la información en conocimiento. Hoy en día vivimos en la sociedad de la información, pero no en la sociedad del conocimiento. Eso es falso desde mi punto de vista. La información son las piezas de un puzzle, el conocimiento es el sentido de ese puzzle. Yo me apunto siempre y mi método de trabajo es el método del enfoque estructural que persigue eso, convertir la información en conocimiento. Es decir, que tenemos muchos datos a nuestra disposición, pero eso es precisamente el reto que tenemos por delante. ¿Cómo configurar esos datos para que no nos dé un ataque de ansiedad, primero, y en segundo lugar podamos intentar sacar de ahí un conocimiento? ¿Qué significa todo lo que está sucediendo hoy en día? Y para eso se necesita una perspectiva histórica y dentro de esa historia estudiar el fenómeno de la comunicación y cómo hay una parte de esa comunicación que transmite una serie de mensajes concretos, con el objeto de conseguir una finalidad que la puede conseguir o no. Eso es otra cuestión. Esta es mi escuela metodológica, la economía política de la información, la comunicación y la cultura. Sobre ella construyo mis discursos como el discurso que estoy desarrollando en estos momentos. La economía y la política están íntimamente conectadas y no hace falta más que mirar a nuestro alrededor y contemplar nuestra crisis de 2007-2008. Los gobiernos, los políticos, se han puesto muy al servicio de las estructuras económicas. En la Unión Europea no hemos hecho primero una unión política, primero hemos hecho una especie de unión financiera con una moneda común y a partir de ahí veremos a ver el proceso político cuando llega. La economía y la política, por tanto, la economía no es neutral, está influida por la política y viceversa, conforman la economía y la política una estructura de poder y ese poder necesita unas estrategias de información para enviar mensajes a la gente. La gente reaccionará mediante la comunicación. Utilizo el concepto de comunicación en su concepción clásica, ¿no? La interacción, cómo hace el público, cómo interacciona el público, y ahora esa interacción es mucho más alta, en mucho mayor grado que en décadas anteriores. Por tanto, repito que lo que yo parto de la base es que hay una estructura de poder económico, político, mediática, que va a lanzar mensajes mediante estrategias de información. Una reunión de un consejo de redacción de un medio de comunicación está intentando llevar a cabo una estrategia de información, porque va a ordenar el orden de las noticias. ¿Qué va a abrir en un informativo audiovisual o de prensa? ¿Qué va a abrir? ¿Qué va en la parte superior izquierda? ¿Qué va en la parte inferior derecha? ¿Y qué se va a silenciar? ¿Y en qué tono se va a decir si estamos en el mundo audiovisual? ¿Y de qué manera se va a decir? Eso son estrategias de información que después dan lugar a la reacción de los receptores de acuerdo con una funcionalidad, funciona el mensaje según el poder ha querido, o de acuerdo con una disfuncionalidad. No funciona ese mensaje como el poder ha querido. Por ejemplo, la llamada Constitución Europea, cuando se hizo el referéndum, si no recuerdo mal, sobre 2005, no funciona la estrategia mediática, porque todos los grandes grupos mediáticos en Europa dijeron que había que decir sí a la Constitución, pero hubo dos países, como ustedes recordarán, que son Francia y Holanda, que dijeron que no. Es decir, que hay disfuncionalidades, por eso decía que no estamos totalmente a merced de los medios de comunicación todavía y en estos tiempos menos aún si sabemos utilizar las nuevas tecnologías. Por tanto, esos mensajes buscan reforzar comportamientos que ya existen o bien a veces crearlos, y esos son elementos culturales. El poder. ¿Qué es el poder y cómo se concreta el poder? Ese es el Consejo de Administración de Abengoa. Aprovecho entonces para hablar de las famosas puertas giratorias de las que tanto se habla ahora, ¿no? Bueno, pues este es el poder. Aquí ven ustedes políticos que están en el mundo de la empresa y viceversa, y de distintos signos. Ricardo Martínez Rico, exsecretario de Estado de Presupuesto con el Partido Popular, entre 2003 y 2004, es uno de los consejeros de Abengoa. Les pongo esta empresa que está de actualidad, ¿no? Es de Sevilla, además de una multinacional. Josep Borrell es ministro de Obras Públicas con el PSOE y expresidente del Parlamento Europeo, es consejero de Abengoa. Me da igual que lo sea o que se haya ido esta mañana, me da igual. El orden de los factores no altera el producto. Juan Verde es asesor de Barack Obama, es consejero de la filial Abengoa Bioenergy. Ana, exdiputado socialista, consejero también de Abengoa Bioenergy. Javier Ruiz Pérez, exdiputado, ex senador del Partido Popular y ex embajador en Estados Unidos entre 2000 y 2004. Consejero de Abengoa también. Y han estado ahí en el grupo José Terceiro, subsecretario de la Presidencia del Gobierno de Felipe González, y Alberto Aza es jefe de la Casa Real. Bien, ese es el poder, un ejemplo del poder. Este es otro ejemplo del poder. ¿Cómo está formado? ¿Quién controla el grupo Prisa en estos momentos? Pues la banca tiene un gran peso ahí junto con Telefónica, y estos son datos del mes de febrero y ahora pondré algunos del mes de marzo. Es decir, lo que estamos viendo es que detrás de los medios de comunicación, no hay empresarios que se dediquen a la comunicación, eso prácticamente no existe ya, sino que hay mundo bancario como hay en otras empresas, ¿no? La cartera industrial de CaixaBank es enorme y abarca no solamente medios de comunicación, sino empresas de diversos sectores. En marzo de 2016, teníamos estos principales accionistas del grupo Prisa. Había capital árabe, también había capital de un fondo de inversión de Estados Unidos, es decir, la familia Polanco ya ha perdido casi ahí esa influencia que tuvo, ¿no? No, casi no la ha perdido. Hay capital mexicano con el constructor Alcántara y con el empresario Carlos Slim, que tiene todavía un 2%, y es el tercer hombre más rico del mundo, Carlos Slim, con una fortuna estimada de unos 65.000 millones de dólares, pues es uno de los accionistas del grupo Prisa, pequeño accionista, pero el dueño de una serie de empresas en México y en el resto del mundo. Aclararles a ustedes también que Carlos Slim es dueño del 17% de las acciones del New York Times. Bien, este es el poder. El grupo Televisa en México es de la familia Azcárraga, sí, pero también es de Bill Gates, que tiene un 7 y pico por ciento. BlackRock es el fondo de inversión más importante del mundo, de Estados Unidos, y otro fondo de inversión también que está detrás. Este es la telaraña mediática que tenemos hoy en día, y en el interior de esa telaraña trabajamos los periodistas. Yo soy periodista desde 1975, luego ya me fui a la universidad, y ahí estamos trabajando en el centro de esa telaraña enorme de intereses. A partir de ahí, todas estas polémicas que están surgiendo continuamente, pues pueden ustedes comprenderlas. Y yo les trataré de apoyar mis reflexiones con más hechos. Cuando estoy reflexionando sobre que el poder necesita la comunicación y por tanto, unas estrategias mensajísticas, estoy hablando del discurso, estoy analizando todo esto según la metodología del análisis crítico del discurso, que básicamente dice que el discurso no está separado de su contexto. Ahí está el señor Van Dijk, tan citado. Bueno, evidentemente, el discurso periodístico y el discurso informativo, suelen estar unidos al contexto en el que viven, que es nuestra cultura, es nuestro mundo, es nuestro mundo. Este es nuestro mundo. Estos son los elementos de los que surgen nuestra cultura. Un factor económico-financiero, un factor empresarial y un factor militar y político, todos ellos relacionados entre sí. Y en ese factor económico y financiero empieza ya a surgir ese factor empresarial donde incluyo a las corporaciones mediáticas. Es decir, el poder necesita corporaciones mediáticas, en este caso, para enviar mensajes, repito, y que intenten esos mensajes configurar unas mentalidades sociales. Vuelvo a repetir que lo intenten, que lo consigan o no, es otra cuestión, aunque yo creo que en buena medida lo consiguen, como veremos ahora. Las corporaciones mediáticas están llevando a cabo una serie de mensajes, ¿verdad? Les voy a poner videojuegos y videoclips que seguramente ustedes conozcan. En mi equipo de investigación consideramos que evidentemente el mundo audiovisual ya va mucho más allá de la televisión, aunque la televisión sigue siendo el medio más visto, aunque tengamos otro aparato al lado para seguir. Estamos enviando WhatsApp mientras vemos la televisión, bien, pues allá el que quiera destrozarse los nervios, pero realmente debería uno concentrarse más aunque fuera en esto. Evidentemente, si estamos en un mundo de economía de mercado, es muy normal que el mercado lance mensajes para desprestigiar al enemigo y para destruirlo si puede. Ese es el poder. Y vamos a decirlo con claridad. El poder es implacable y cualquier individuo o institución que el poder crea que le inquieta, va a ir contra esa persona o contra esa institución. Los ejemplos pueden ustedes tomarlos de la calle los que quieran, los que quieran. Había que matar a Fidel Castro. ¿El qué? Esto dura nada. Este es el videojuego que más se vendió en el mundo en 2003, ahora lo veremos en 2010, pero lo que quiero que vean ustedes es pues, la forma en que el jugador tiene que matar a Fidel Castro o mata a Fidel Castro, ¿no? ¡Dense prisa! Los B-26 están a punto de iniciar el bombardeo. Muy bien. Está listo para cambiar la historia. No, es un perro del infierno, no es un perro normal. No, el perro con cuchillo. Alfredo, tú estás perro no lo viste. Otra vez. Los seguidores de Castro sienten una devoción fanática por él. Carlos tiene malas noticias. Apenas pueden resistir. Bien, no creo que haya duda de que está muerto. La televisión de Rusia se hacía eco de este juego, Call of Duty, y emitía estos segundos de información. El objetivo de una de las misiones de la nueva edición del popular videojuego Call of Duty es asesinar al expresidente cubano Fidel Castro. El guión del juego, ambientado en la Guerra Fría, transporta al jugador a Cuba, Vietnam, Rusia e incluso le hace luchar contra los zombies. Su versión anterior recibió críticas por promover la violencia y provocó la indignación en Rusia. En uno de los niveles, el jugador tenía que asesinar a la mayor cantidad posible de civiles inocentes en un aeropuerto moscovita. Bueno, evidentemente también Cuba protestó, pero lo cierto y verdad es que este vídeo, 55 millones de copias, 3.000 millones de dólares en ventas, y estaba producido por uno de los grandes conglomerados del mundo, de forma indirecta, Vivendi. Vivendi es un grupo mediático, un conglomerado mediático francés que fundamentalmente se ha hecho rico vendiendo agua en Francia, pero que tiene divisiones de telecomunicación, etcétera. Es dueño de Canal Plus Francia y naturalmente tiene sus conexiones, y aquí hizo una especie de joint venture con la Metro Goldwyn Mayer, que ahora es propiedad de Sony y de la Comcast, que está unida con la NBC. Bueno, un auténtico maraña de intereses. En 2010 este juego fue el más vendido, como digo, en el mundo. Y claro, yo no digo que no haya videojuegos constructivos y culturales, claro que los hay. Pero yo únicamente me limito a decir que el que más le gustó a la gente joven fue este. Y evidentemente, aunque sea para mayores de 18 años, no jugaban solo personas mayores de 18 años, sino que jugaban, yo he sido testigo cómo jugaban bastantes chicos de menos de 18 años. La transmisión es clara, hay que matar a un enemigo, pues ya está. Es el juego más extenso y aparece una serie de símbolos, de simbología, propia de nuestra cultura, como una simbología de triunfo sobre el maligno. Aquí tienen ustedes a don Omar, que les será familiar sobre todo a la gente joven. Bien, casi 800 millones de visitas en el año 2016 tiene don Omar, que graba con la Universal Music, que también pertenece a Vivendi. Don Omar aparentemente nos está cantando y bailando, ¿verdad? Vamos a verlo. Pero cuando está haciendo eso, nos está transmitiendo una serie de valores culturales, y los está transmitiendo a personas. Vamos a ver primero una publicidad para dar algún dinero a... Se lo está transmitiendo a personas adolescentes. Una residencia para artistas jóvenes. Porque les voy a contar ahora un poco la historia de cómo investigamos de qué pequeña metodología utilizamos para investigar este vídeo. Necesito encontrarme a mí misma. Este no lo puedo quitar. 6 de mayo en cines. Bueno. Va a empezar don Omar. Miren, en mi equipo de investigación hay un profesor que se llama Manuel Rodríguez Illana, que es profesor de enseñanzas medias, le da clase a chicos de 13 años, pero también es licenciado en psicología y licenciado en periodismo. Entonces hizo una experimentación muy sencilla. Le dijo a sus alumnos: traedme a clase los videoclips que más os gusten. Y le llevaron casi todos este de don Omar. Luego él se lo llevó a su casa, lo analizó minuciosamente, nos lo enseñó al grupo, estuvimos viéndolo y sacó unas conclusiones que también yo las voy a sacar después, bueno, pues basándome en sus trabajos. Para que nos animemos un poquito, ¿no? Chenzo, where you at? Hey, how you doing, Don? I'm home. Actually, I'm on my way to pick you up. Okay, great. I'm waiting for you. See you then. Bye. ANX, el orfanato. La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza con duro, no te canses ahora, que todo solo empieza, mueve la cabeza, danza con duro, la mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza con duro, no te canses ahora, que todo solo empieza, mueve la cabeza, danza con duro. ¿Quién puede domar la fuerza del mal que se mete por tu vena? Lo caliente del sol que se te metió y no te deja quieta ni no. ¿Quién puede parar eso que al bailar descontrola tus cadenas? Y ese fuego que quema por dentro y lento te convierte en piedra. Una mano arriba, cintura sola, da media vuelta y sacude duro. No te quites ahora, que todo solo empieza. Mueve la cabeza y sacude duro. Balanza una locura, morena feia meu lado. Ninguém vai ficar parado, quero ver esse futuro. Balança uma loucura, morena feia meu lado. Ninguém vai ficar parado. Oi, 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 oi. É pra quebrar kuduro, vamos dançar kuduro. Oi, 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 oi. Seja morena ou loira, vem balançar kuduro. Oi, oi, oi. La mano arriba, cintura sola, da media vuelta, danza kuduro. No te Bueno, vamos a dejarlo ya. O sea que creo que fue Martín Barbero quien dijo que hay pocos programas que sean realmente inocentes en el mundo audiovisual. En teoría estamos viendo una canción, o sea, en teoría estamos entreteniéndonos. Sin embargo, han visto ustedes ahí una serie de elementos que después, bueno, que se los diré a continuación, tanto de Call of Duty como la transmisión de valores culturales a través de uno y de otro. Hemos visto una asociación de ideas, bandera cubana, Castro, Que no es lo mismo. Hemos visto que hay que asesinar al disidente, pero con saña. El asesinato de Fidel Castro no se ha hecho de cualquier manera. El enemigo es cobarde, está escondido detrás de una mujer, como ustedes lo han visto. Y además está viviendo en la lujuria, en el lujo. Y la mujer es cómplice, debe ser también asesinada y evidentemente han visto ustedes que estaba en una cama con bisel, con, en fin, con toda clase de lujos. En cuanto a don Omar, volvemos sobre el lujo exuberante, la preeminencia excesiva del varón, la utilización de la mujer. Me ha recordado esto las películas de James Bond, las mujeres allí tiradas a su alrededor, la promoción de marcas de auto como BMW y la promoción de ingesta de alcohol. Tengan en cuenta ustedes que estamos viendo que estamos, les acabo de decir que esto fue analizado y visto, este era el vídeo más visto por chicos de 13 años, 14 años, por tanto, esto es lo que estaban viendo cuando estaban viendo ese vídeo. Yo no sé después qué efectos tendrá eso, eso habría que investigarlo. Hay en Estados Unidos movimientos o equipos que investigan esto se desarrolla una investigación cuando el sujeto tiene 20 años, 30 años, 40, van siguiendo, pero en este caso no sé yo qué efectos podría tener esto porque no conozco investigaciones que lo digan, ¿eh? Yo me he quedado un poco asombrado cuando también nos hemos dado cuenta que esto no es occidental solamente, esto es mundial. Esto lo conocerán de sobra, el vídeo más visto en YouTube. Es decir, yo me quedé asombrado cuando vi 2.500 millones de visitas. Ustedes leen también 2.500 millones, ¿verdad? Es que esto es un tercio de la población mundial, aproximadamente. 2.500 millones de veces se ha visto a este señor interpretando una canción que él empezó, yo creo que se lanzó directamente en YouTube, este caballero. Las constantes persisten básicamente. Solo que esta vez estamos hablando de un público oriental. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 낮에는 따사로운 인간적인 여자, 커피 한 잔에 여유를 아는 품격 있는 여자, 밤이 오면 심장이 뜨거워지는 여자, 그런 반전 있는 여자. 너는 선어해, 낮에는 너만큼 따사로운 그런 선어해, 커피 식기도 전에 원샷 때리는 선어해, 밤이 오면 심장이 터져버리는 선어해, 그런 선어해. 아름다워 사랑스러워 그래 너, hey. 그래 바로 너, hey. 아름다워 사랑스러워 그래 너, hey. 그래 바로 너, hey. 지금부터 갈 때까지 가볼까. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. 강남스타일. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. 오빤 강남스타일. Hey, sexy lady. Bueno, voy a dejarlo hasta ahí, hasta esa mirada al trasero de la señorita. Volvemos a lo mismo. De la música no opino, solamente de algunos de los valores que se transmiten por ahí. Es decir, que estamos escuchando música o lo que sea que es esto y al mismo tiempo estamos recibiendo una serie de valores culturales que no sé qué efectos pueden tener. Miren, el poder también es un ejemplo. El poder es Repsol YPF. Como ustedes saben, en el año 2013, 2000, no me acuerdo bien, 2014 aproximadamente, la presidenta argentina, Cristina Fernández de Kirchner, nacionalizó YPF, la filial de Repsol. Los accionistas de Repsol, todos están conectados con medios de comunicación. Sacyr, Vallehermoso, que entonces estaba dentro del grupo Prisa, su presidente o uno de sus representantes, Pemex, Petróleos de México, el BBVA, uno de los deudores o acreedores de Prisa, Paribas, que es uno de los accionistas de Vivendi, y BlackRock está metido en casi todas partes. Si el poder es esto, no es extraño que el mensaje, cuando alguien, vamos a decirlo vulgarmente, saca los pies del plato y le hace cosquillas al poder, o más que cosquillas, está fastidiándolo, o está pisándole los pies, o está pisándolo, está de alguna manera inquietándolo, pues no es extraño que la reacción del poder sea muy hostil contra la hereje, o la herética en este caso, Cristina Fernández de Kirchner, ¿no? Casi todo el mensaje se unifica contra la persona que está atentando contra ese poder. A mí me parece esto reacciones lógicas. El poder tiene que defenderse como poder. Lo más dudoso es que a lo mejor tenga que hacerlo vulnerando la Constitución, que nos dice que hay que darle al receptor una información veraz, ¿no? Esta es una información más ideológica y política, a mi juicio, que periodística. Voy haciendo conclusiones para no extenderme. Yo creo que estos mensajes que hemos visto tan rápidamente pueden hacer incidencia en aumento de actitudes llamadas machistas. ¿Cómo explicarse que los jóvenes de ahora, los chicos de ahora, tengan ese porcentaje de machismo, de controlar los smartphones de sus parejas, etcétera, etcétera? ¿Cómo explicarse eso si en los colegios la educación es exactamente la contraria? Incluso los chicos tienen que coser en clase, algo que en mi generación era totalmente inimaginable y en generaciones posteriores. ¿De dónde sale esa actitud machista? No digo que salga de aquí, pero sí están aquí poniéndole unas bases importantes, porque para que salga de ahí hay que probarlo. Yo hablo también de posibles frustraciones. Miren ustedes, si desde pequeño te están diciendo tienes que tener un BMW para ser importante, tienes que tener estos vestidos para ser importante, esa es la cultura, los valores que tú tienes que tener. Pero luego llega la realidad, y la realidad es que, como me decía hoy un colega comiendo, creo que era el profesor Campos, muchos de ustedes se quieren marchar de España o de lo que sea, o que quieren irse porque a lo mejor no encuentran aquí su oportunidad para construirse su vida. Entonces hay un choque con esa realidad. Nos han estado, como decía León Felipe, ¿no? Nos han criado con cuentos y yo ya me sé todos los cuentos. Pues nos están meciendo la cuna con cuentos, y cuando uno llega a esa realidad dice, no puedo hacer. Puede darse una frustración importante. Y también estos mensajes pueden inspirar actos hostiles, Ahora bien, eso no significa que estas grandes corporaciones multinacionales que están dentro de la economía de mercado, es decir, la comunicación y el periodismo, por regla general, no son contrapoderes, son elementos del propio poder. Por tanto, no se puede decir que un contrapoder está enfrente del poder. Estos elementos no están enfrente, están dentro del poder. Sin embargo, no quiere decir esto que no hagan también mensajes culturales interesantes. Lo que pasa es que su repercusión es mínima. La serie The Newsroom, que la teníamos, que retrataba muy bien el mundo periodístico por dentro, desapareció y he leído varios textos, uno de ellos de La Vanguardia, recuerdo, donde hablaban de que no le gustaba para nada a la productora, que es HBO, la misma productora de Juego de Tronos, por cierto, y pertenece a Time Warner, no le gustaba la crítica que hacía continuamente al sistema el guionista de la serie. Sin embargo, era una serie importante y ha desaparecido. La película El Dilema, de 1999, está vinculada con Warner y con Disney, y sin embargo nos cuenta la lucha feroz, intensa que lleva a cabo un periodista, Al Pacino. Esto es una historia real, esto sucedió, esto lo explicaba yo en clase antes de suceder, perdón, antes de rodarse la película, no antes de suceder, antes de rodarse la película. Caramba, que hasta eso no llego. No. Meigas a ver las águilas, pero yo no soy una de ellas, ¿no? Bien, pues Quiere decir, yo explicaba este caso en clase cuando estalló el escándalo, simplemente una fuente de información de una empresa tabacalera de Estados Unidos confiesa a un periodista que introducen en las boquillas de los cigarros una sustancia para reforzar el poder adictivo de la nicotina. Y este señor que confiesa eso a un periodista, el periodista consigue que lo confiese, pero tenía un contrato de confidencialidad con la empresa y es inmediatamente expulsado, enjuiciado, etcétera. El periodista es perseguido. La CBS, donde se iba a emitir este reportaje, 60 minutos, ese espacio que tiene de denuncia, de periodismo de denuncia y de investigación, la CBS se niega a emitirlo tal y como lo había hecho el periodista, y el periodista descubre sencillamente porque la CBS estaba haciendo entonces unas negociaciones con Westinghouse para llevar a cabo una alianza, como así se produjo en 1995 en efecto. Bien, es una película interesante, pero se mantuvo en cartel muy poco tiempo. Ahora, mensajes que nos dicen otra cosa, los hay. Los públicos, sin embargo, están aceptando, como digo, masivamente lo contrario. Habría que ver por qué pasa esta cuestión. Y esta casuística de este hecho, a mí personalmente me lleva a meterme ya en el enfoque estructural complejo, y con esto voy terminando. El enfoque estructural complejo no es el enfoque estructural simple que acabo de hacer yo, con las relaciones entre medios y grandes empresas. No, el enfoque estructural complejo se basa en la epistemología comparada de Konrad Lorenz, que es un señor que fue premio Nobel y es etólogo, o era etólogo, en la sociobiología de Edward Wilson, en el pensamiento complejo de Morin, y yo le llamo pensamiento transversal. Miren, hay algunos ejemplos ya de esto, de estos enfoques más complejos. En el año 2001, el diario ABC publica una historia universal, y en el año 2004 lo hace el diario El País. Este primer tomo, el típico tomo que te regalaban en el kiosco y uno iba a que se lo regalaran, ¿no? Después ya lo tenías que comprar los siguientes pues por un precio módico, pero hay que comprarlos. Bien, la historia universal del diario ABC empezaba, como siempre, prehistoria y protohistoria. Sin embargo, la historia universal del diario El País empezaba desde el Big Bang al origen de la vida. Esa es la historia universal, por ahí hay que empezar la historia universal. Este ya es el pensamiento complejo, estructural complejo, que nos lleva a esto, y así termino. Es decir, nosotros somos una consecuencia de una gran explosión, que es la teoría generalmente aceptada. Que es la teoría generalmente aceptada. Aquí está el ser humano, al final, como una consecuencia de eso, bueno, y más seres después de nosotros, perdonen este homocentrismo, pero evidentemente ahí estamos nosotros. Este es el enfoque que yo creo que hay que hacer para explicarse lo que está sucediendo hoy en día. Ya saben ustedes el famoso dicho, conocer el pasado para comprender el presente. Y ya está. Bueno, me indicaron que facemos solo 5 minutos de descanso e despois continúa o profesor Marzal. Vale. ¿Me ha tenido a tiempo? Sí, perfecto.